Buenas tardes a todos. Empezamos a rolda de prensa. Muchísimas gracias por la presencia de algunos medios de comunicación na sede de San Caetano e muchísimas gracias ao resto de medios de comunicación que nos siguen a través das redes. Acabamos de finalizar a reunión do Consello da Xunta e quixera, antes de nada, darlles os datos da situación do coronavirus na Comunidade Autónoma de Galicia. Hoxe temos 8 hospitalizados, baixamos un 27% o número de hospitalizados nas últimas 24 horas e podemos dicir xa que non hai ningún hospital con coronavirus no ámbito dos hospitais comarcais. Por tanto, os hospitais comarcais están libres de coronavirus a día de onte. E tamén a día de hoxe ningún deles, non temos ningún paciente na UCI, cando no pico do COVID recordarán que chegamos a 178 pacientes en UCI. A última persona que estaba en Santiago na UCI permanece na unidade de cuidados intensivos, pero despois de facer 2 PCRs consecutivas o resultado foi negativo e, de acordo coa metodoloxía e o protocolo do Ministerio de Sanidade, cando alguén dá negativo non se computa como paciente de alta de COVID. Non obstante, nós si, por suposto, consideramos que este paciente sigue na UCI e, polo tanto, a boa nova non é completa porque sigue na unidade de cuidados intensivos. Do mesmo xeito que desexamos a recuperación completa deste paciente, si decimos, lóxicamente, que a maior preocupación que ten Galicia sigue sendo as 619 persoas que faleceron. Esa é a nosa estatística. Parece ser que no Ministerio de Sanidade aparecen 609 falecidos en Galicia, realmente son 619, por tanto, esa é a nosa principal preocupación. O número de persoas que siguen atendidas en domicilio son 349. Baixaron 105 nos últimos días, o que supón unha disminución do 23%. Bueno, esta é a situación que temos na situación do problema do coronavirus. Mañá recordarán que vamos a facer un modesto homenaxe ás 619 persoas que lamentablemente faleceron dende que se iniciou a pandemia. Non os vamos a esquecer en ningún caso e, polo tanto, como as familias non poden acudir, pois o que queremos é simplemente trasladarlles dende aquí que mañá o acto é un acto en recordo e en memoria das persoas que faleceron. Digo que, a pesar de que os datos que temos 8 persoas hospitalizadas, sería o resumo, non poden ser mellores, o certo é que estamos en alerta e a posibilidade do brote é real. Por lo tanto, o lóxico, o normal, é que se podan producir brotes nos próximos días, nas próximas semanas, nos próximos meses, e o obxectivo é que esos brotes se controlen dende o inicio, que se traten as persoas, que se aíllen os contactos estreitos e que teñamos unha rede epidemiolóxica tanto na atención primaria como na atención hospitalaria, nas garderías, nos colexios, en todos os lugares que se irán aperturando, que teñamos activada esa alerta para poder actuar. A posibilidade de brote, por tanto, é absolutamente real, verosímil. Estamos vendo en outras comunidades autónomas que se está a producir. E o lóxico é que tamén en Galicia se poda producir nas próximas semanas, nos próximos días ou nas próximas horas. O tempo tamén debemos de seguir avanzando, eso sí, na reactivación social, na reactivación económica. Por tanto, hai que facer compatible o risco de brote coa reactivación económico-social que necesitamos para poder seguir vivindo. En esta liña van os asuntos principais do Consello de hoxe, que, como verán, e como ven sendo habitual, reforzamos, en primer lugar, o sistema sanitario. Hoxe autorizamos a contratación a través de procedimento de emerxencia de 1,7 millóns de euros de máis material para hospitais e para a sanidade pública. En segundo lugar, tomamos outra decisión no ámbito hospitalario. Aprobamos o plan funcional de un novo edificio que conformará o novo Hospital Público da Coruña. Este novo edificio será o Centro Tecnolóxico de Formación
do novo complexo hospitalario da Coruña, que hoxe damos o visto prace o plan funcional. Seguimos activando medidas económicas e sociais, e hoxe adoptamos no eido do Plan de Reactivación Económica e Dinamización de Galicia un plan de reactivación no ámbito educativo. Vamos a realizar 535 obras e equipamentos en distintos colexios, 535 colexios de Galicia, dende agora ata o inicio do curso. Algúnas delas inevitablemente coincidirán coas primeiras semanas do curso. E en segundo lugar, no ámbito social, aprobamos o Plan de Reactivación Social, o primeiro bloque do Plan de Reactivación Social, por un importe de 38 millóns de euros que empezará a funcionar xa este mes de xuño. E, por último, o Consello da Xunta acaba de tomar o acordo pola que se dá por finalizada a fase 3 da desescalada e se solicita o levantamento do estado de alarma no territorio da comunidade autónoma. Os informes epidemiolóxicos avalan esta solicitude que presentamos formalmente ao Goberno fai uns minutos e que entendemos que cumplimos todos os requisitos para poder deixar sin efecto o estado de alarma a partires do próximo luns 15 de xuño. Por tanto, finalizamos a etapa de 3 meses en estado de alarma, o que estuvo sometida a Galicia, igual que o resto de España. Insisto, non é o final do camiño, ni moito menos, é un paso máis, non podemos baixar a garda ata que haxa unha vacina ou un tratamento eficaz. Por iso temos determinado unha serie de medidas para controlar o risco que estarán vixentes durante a primeira fase do que o Goberno Central ven a chamar nova normalidade, que serán publicadas no Diario Oficial de Galicia de mañá, co obxectivo de que entren en vigor o próximo luns, día 15 de xuño. Cuestións máis polo miúdo do Consello de forma resumida. 2 asuntos en materia de cooperación. Vamos a seguir traballando con proxectos de educación para o desenvolvemento da ciudadanía global en colaboración coas organizacións non gubernamentais de Galicia e en colaboración tamén coa Axencia Española de Cooperación Internacional. Infraestructuras, 1,4 millóns de euros para mellorar o saneamento do Concello coruñés de Cabanas. Dará servicio a unha población de 7.100 habitantes. Se trata de protexer a ría, de disminuir os verquidos que aínda se podan estar producindo na ría, e tanto o investimento en Cabanas como en Pontedeume chega a un total de 8,4 millóns de euros. Agora, ademais das obras que se están realizando en Pontedeume, activamos a obra por 1,4 millóns de euros no Concello de Cabana. 2 acordos en materia de medio ambiente. Vamos a elaborar a primeira guía de boas prácticas e identificación e acondicionamento dos miradoiros na comunidade. Se trata por primeira vez de identificar e acondicionar os miradoiros xa existentes, de establecer criterios básicos de aplicación na creación de novos miradoiros e tamén de concretar os exemplos de boas prácticas de criterios para integración paisaxística, mantenimento e sustentabilidade. Por tanto, vamos a ter, por fin, unha guía para poñer como merecen os miradoiros coas paisaxes da comunidade autónoma. En segundo lugar, aprobamos a actualización do Plan Básico Autonómico de Galicia. Obxectivo, simplificar e outorgar maior transparencia a este instrumento de ordenación básico que, como recordarán, afecta a aqueles concellos de menos de 5.000 habitantes que non teñen un plan xeral de ordenación urbana. Pois ben, este plan básico autonómico o modificamos para facilitar e disminuir as trabas burocráticas. Estaba aprobado en xullo do ano 2018. Se trata de disminuir as tramitacións administrativas innecesarias e de axeitar o plan básico autonómico a toda a normativa sectorial que se publicou dende xullo do ano 2018 ata xuño do ano 2020. Ademais, vamos a, insisto, amplificar o seu contido e alcance, e a Xunta desenvolverá unha plataforma urbanística digital de Galicia para achegar unha maior simplificación e transparencia sobre as figuras en vigor e tamén unha reducción dos prazos para a emisión dos informes urbanísticos, de tal xeito que
Os informes urbanísticos teñen un prazo de 3 meses máximo de emisión. No caso de que, transcurrido o prazo de 3 meses, non emita un informe urbanístico o órgano administrativo correspondente, se entenderá positivo. Isto supón, sen ninguna dúbida, un impacto importante na xestión sempre complexa da normativa e da ordenación urbanística na comunidade autónoma. Temas económicos. Hoxe declaramos dúas iniciativas empresariais de prioridade. Eso significa que terán prioridade no despacho en todos os organismos da Xunta de Galicia e, ademais, que se disminuirá o 50% os prazos administrativos sinalados na normativa. Estamos falando de Hijos de Carlos Albo, que ten como obxectivo a construción dunha nova planta conserveira na plataforma logística da Plisán, e tamén Aluminios Cortizo para a creación dun campus tecnolóxico en Lamas, municipio de Padrón. Sin dúbida son dous grandes iniciativas que veñen, como se poden vostedes imaginar, no momento en que máis as necesitamos. 60 millóns de euros de investimento e máis de 350 novos postos de traballo. No que se refire a esta figura de tramitación rápida, entra na Lei de Implantación Empresarial, que é fundamental ter unha lei que habilite a romper os prazos e a priorizar o despacho de asuntos en caso de elementos estratégicos, e é unha decisión estratégica a construción dunha planta conserveira de Albo con un investimento de 29 millóns de euros que se ubicará na Plisán, Salvaterras Neves, e que suporá, ademais de manter os postos de traballo, a creación de 25 postos de traballo máis. E no caso de Aluminios Cortizo, o investimento será de 31 millóns de euros. Se trata do primeiro centro tecnolóxico de investigación e formación no ámbito de aluminio que existe en Galicia e suporá nada máis e nada menos que 320 novos postos de traballo, maioritariamente arquitectos e enxeñeiros. Estos, xunto cos 80 que xa posúe esta multinacional do aluminio galega, suporá un centro tecnolóxico de 400 personas que van a diseñar, sin dúbida, as novas estructuras, os novos pechamentos e fachadas non só de Europa, senón de todos os lugares do mundo onde están a traballar. Sin dúbida, son dous investimentos moi potentes que supón seguir apostando pola reactivación económica de Galicia. Entrando en asuntos máis relacionados coa pandemia. Como recordarán, neste momento hai moitísimos empregados públicos que están teletraballando e van a estar teletraballando ata a terceira fase do teletraballo que comeza o luns 15 de xuño. Pois ben, vamos a contemplar un réxime especial de teletraballo que se poda conceder a partir do 15 de xuño para traballadores que teñen o seu cargo fillos menores de 16 anos ou maiores dependentes que convivan no domicilio familiar e estean afectados polo peche dos centros educativos e dos centros da terceira idade, e tamén terán dereito ao teletraballo aqueles empregadas públicas que estén embarazadas mediante dure esta situación. O obxectivo é prorrogar de forma excepcional o réximen de teletraballo a estes empregados públicos durante 3 meses, é dicir, ata o 15 de setembro deste 2020. A autorización para seguir en teletraballo se presentará, habrá que acreditar as circunstancias personais, problemas de conciliación por menores de 16 anos, problemas de conciliación por maiores dependentes ou situación de xestación. En este caso, se autorizará cos informes da Secretaría Xeral ou da Dirección de Recursos Humanos do organismo autónomo onde preste traballo este empregado público. Empezamos xa a pagar os incentivos de alugueiro dirixidas a persoas en situación de vulnerabilidade pola crise do COVID-19. Temos 7,9 millóns de euros entre transferencias do Goberno Central e fondos propios. Podemos chegar a máis de 3.000 familias. Xa pagamos a 500 familias. Concretamente, 552 familias están xa percibindo ata 500 euros ao mes como máximo, ou, se é inferior, o 100% da renda será financiada
renda de aluguer será financiada con este presuposto extraordinario. O límite son 500 euros ao mes e serán 6 meses de máximo que terán esta renda de alugueiro gratis ou unha subvención de 500 euros para poder financiala. Ademais, tomamos a decisión de incrementar nun 1,5 millón de euros o bono de alugueiro social e o bono de alugueiro social para vítimas de violencia de xénero. Neste momento, ese bono está chegando a unhas 750 familias. Agora o incrementamos 1,5 millón de euros, perdón, 1 millón máis, tiñamos 1,5 millón, o incrementamos 1 millón máis, ata 2,5 millóns de euros. En definitiva, Galicia estará financiando aproximadamente a máis de 8.000 familias cun presuposto de 20 millóns de euros as rendas de alugueiro, en algúns casos na súa totalidade, en outros casos parcialmente. Páxina turística. Aprobamos un investimento de 1,8 millóns de euros para a readaptación e creación de novos produtos turísticos, para a formación higiénico-sanitaria e para o asesoramento e empresas do sector. Esta é unha nova liña de actuación dentro do programa Galicia Destino Seguro, o que adicamos no total do programa 8 millóns de euros. Os 6 primeiros millóns, recordarán, é para financiar todas aquelas acomodacións, reformas ou reorientacións que hai que facer nos locais, hoteles, restaurantes, cafeterías, etc., para cumprir os requisitos do COVID, e agora activamos 1,8 millóns de euros máis para labores de asesoramento, de formación, a través de convenios coas asociacións provinciais de hostalería e restauración, 490.000 euros, turismo rural e turismo activo, 60.000 e 80.000 respectivamente, turismo de congresos, 200.000 euros, enoturismo, 230.000, guías turísticos e asesoramento empresarial, 80.000, e clúster de turismo de Galicia, 150.000 euros. Se trata de apostar pola formación, para adaptarse aos requerimentos da seguridade sanitaria. Se trata tamén de reorientar con novos produtos sanitarios que cumplan esa normativa e poñer en marcha un servicio de asesoramento empresarial individualizado a todos os autónomos ou PEMES que rexentan establecementos turísticos ou de restauración. Entramos nos contidos sanitarios. Volvemos a autorizar contratación de emerxencia por un importe de 1,7 millóns de euros. Adquisición de material por un total de 438.750 que se distribuyen deste xeito. 72 camas de hospitalización para o Complexo Hospitalario de Santiago, algo máis de 200.000 euros, 8 centrais de monitorización para varios hospitais, 135.000, 383 biombos de separación para diversos centros, para adecuarse a necesidades COVID, e 200 unidades de soporte de camas para rayos X de tórax, para ter moitas máis camas susceptibles de convertir ou de prestar a atención ás neumonías explosivas, en definitiva, as deficiencias respiratorias que produce o COVID. Hoxe autorizamos tamén 4 expedientes que se basean en material para Hospital da Coruña e para Hospital de Santiago. Concretamente, dispositivo extraordinario de atención a emerxencia, adaptación do laboratorio de microbiología, adaptación de servicios de urxencias, rotulación de chans e de urxencias, instalación de circuito cerrado de televisión en salas de espera, servicios de vigilancia, control e accesos a transporte sanitario, suministro de produtos farmacéuticos e xestión de residuos do Servicio de Medio Ambiente para dotar o dispositivo extraordinario de atención a emerxencia. Tamén mercamos monitores de constantes vitais, de hemodinámica, de diversos produtos informáticos en mamparas na área sanitaria de Santiago, lóxicamente nas áreas de cardioloxía intervencionista, no que se refire ao monitor de constantes vitais de hemodinámica. Segundo acordo en materia de sanidade, seguimos avanzando para empezar a construcción do novo Hospital Público da Coruña. Fai uns días traíamos ao Consello da Xunta a autorización para a licitación da primeira obra por un importe de algo máis de 13 millóns de euros. A día de hoxe traemos a segunda decisión, que é aprobar o plan funcional para construir un edificio singular
onde se albergue a docencia e a investigación e a innovación de toda a cidade sanitaria da Coruña. O emprazamento será nunha parcela cedida polo Concello da Coruña de 8.026 metros, que está situada ao carón do Hospital Público actual. Este edificio é unha bella aspiración co xeito de integrar todos os servicios de docencia, de investigación, de innovación que están neste momento espallados por distintos edificios na Coruña, tanto no Teresa Herrera como no edificio do Fortín do Hospital de Oza como no antigo Hospital de Pacientes do propio hospital. Por tanto, vamos a construir un edificio para impartir todas as prácticas de medicina, de enfermería, de fisioterapia, de terapia ocupacional, a docencia MIR, a docencia complementaria a oficial, e tamén aí se albergarán todos os servizos de investigación e de innovación. Este edificio terá 13.000 metros cuadrados e estará dividido en dous bloques intercomunicados, un bloque de docencia e un bloque de investigación e innovación. O bloque de docencia terá 6.000 metros cuadrados. Haberá nese bloque un área destinada a cría e control de animais de laboratorio, a un salón de actos, a un área de xestión, docencia e aularios, a un área de simulación, un área experimental e un área de tecnoloxía e innovación. Outro bloque que estará, insisto, interconectado co anterior é o bloque da investigación e innovación. Serán 7.000 metros cuadrados onde se ubique as plataformas de investigación, áreas de traballo dedicadas a bioestatística, proteómica, xenómica, histormorfoloxía, bioinformática e bioenxeñería. En definitiva, estamos avanzando con todo o ritmo do que somos capaces dese novo Hospital Público da Coruña, que é un compromiso de legislatura e entendo que é un compromiso tamén do Concello da Coruña. Penúltimo asunto, dentro do plan de reactivación e dinamización da economía galega traemos o plan de reactivación das infraestructuras educativas. Vamos a investir algo máis de 51 millóns de euros en mellorar as infraestructuras educativas e os equipamentos dos centros para o próximo curso 2021. Inicialmente, no presuposto, tiñamos uns 21 millóns de euros a este fin, inxectamos 30 millóns de euros novos ata chegar aos 51 millóns de euros. Isto suporá dar actividade a 650 empresas e crear 5.000 postos de traballo durante a execución das obras. O investimento, insisto, inicialmente previsto eran 21,6 millóns de euros e isto daba lugar a 248 actuacións. O investimento agora ascende a 51 millóns de euros e dá lugar a 535 obras en 535 centros. Vamos a facer con estes 30 millóns de euros novos, rehabilitacións integrais, ampliacións e reparacións, son 16 obras, con importe de 11 millóns de euros, insisto, algunhas delas, pola súa amplitude, vamos a ter que convivir durante o primeiro trimestre do próximo ano. Depois faremos actuacións de reforma, ampliación e mellora, 5,5 millóns de euros serán decididas polos propios servicios territoriais de educación. Un terceiro bloque de 34 obras por 8,5 millóns de euros serán obras de rehabilitación sectorial para impulsar as pequenas e medianas empresas. Estamos falando de cubertas dos edificios, carpinterías exteriores, iluminacións eficientes, aseos, reparacións, pinturas, etc. E, por último, destinamos 3 millóns de euros para equipamento dos centros de formación profesional, para talleres e para outros lugares de prácticas dos alumnos de FP. En definitiva, vamos a inxectar uns 30 millóns de euros adicionais dentro deste plan de reactivación e dinamización da economía galega o sistema educativo para ir mellorando o confort e a habitabilidade dos propios centros educativos en Galicia. Dentro tamén do plan de reactivación e dinamización aprobamos o primeiro bloque do plan de reactivación social na comunidade. Sin dúbida, o impacto desta crise fixo especialmente duro e sigue sendo moi duro para as familias máis vulnerables. En este contexto, o tecido social de Galicia estuvo demostrando moitísima fortaleza
Eu quero volver a agradecer, o fixemos onte na reunión presencial, quero volver a agradecer a todos os comedores sociales, a todos os centros de inclusión, a todos os albergues, a todos os centros residenciais de discapacidade, en definitiva, a todos os da economía social, a súa aposta e o seu valor por seguir abrindo e por seguir atendendo a xente durante o risco de contagio máis alto que vivimos no mes de marzo e no mes de abril na comunidade autónoma. Durante estas semanas de confinamento, recordarán que aprobamos un plan social de contingencia e agora aprobamos o segundo plan social para activar determinadas medidas para as próximas semanas. Antes, durante o confinamento, aprobamos un servicio de axuda ao fogar extraordinario, os recordarán, que chegou a 1.800 persoas máis, sin necesidade de copagamento ningún. Tiñamos 24.386 persoas xa con este servicio e as ampliamos a unhas 26.000. Tamén ampliamos o xantar na casa extraordinario, tiñamos 1.400 persoas e ampliamos 260 máis. Tamén eximimos de cotas as escolas infantiles e os centros de día, e adiantamos unha semana o pagamento do Risga, tanto no mes de abril, de maio, como faremos en xuño, e sacamos a maior orden de axudas da historia de Galicia para as entidades de inclusión, chegando a 18,3 millóns de euros, o que supón un incremento de presuposto do 20%. Pois ben, todo isto fixémolo durante as anteriores semanas de confinamento e agora que se abre xa a Galicia, vamos a activar o primeiro bloque do Plan de Reactivación Social por un importe de 38 millóns de euros que conteñen 7 medidas. A primeira das medidas é a comentada tarxeta Moedeiro, que pode chegar ata 30.000 familias para adquirir produtos de primeira necesidade, xa sexan alimentos, produtos de higiene ou produtos farmacéuticos. Se dirixe a aquelas familias que carecen de emprego e de ingresos fixos e aínda non accederon a unha renda social, xa sexa a Renta de Integración Social de Galicia ou a nova renda de ingreso mínimo vital. Pois ben, estas tarxetas Ponte, ata que consigan esa renda, serán tarxetas recargables, a súa cuantía se aboará en 3 cotas de 30 días cada unha, é dicir, en 3 meses, e o seu importe total dependerá do número de membros da unidade familiar. Para persoas que vivan soas, 450 euros nesos 3 meses, 150 euros ao mes. Para familias con 2 membros, 600 euros, 200 euros ao mes. E para familias de 3 ou máis, 900 euros, é dicir, 300 euros ao mes, para poder facer a compra, para poder pagar medicamentos, no seu caso, ou tamén produtos de higiene. Vamos a ter a colaboración de unha entidade social moi presente en toda España e en Galicia, que é a Cruz Vermella, e o obxectivo é que estas axudas sexan inmediatas. Por tanto, esperemos que na próxima semana podemos publicar xa esta orde. Xa temos un convenio cunha entidade financeira para expedir estas tarxetas nun prazo de 3 días dende a súa solicitude a través dos concellos. Se solicitarán nos concellos, os concellos notifican a Cruz Vermella estas persoas e a Cruz Vermella e o banco teñen 3 días para poder expedir estas tarxetas e que podan ser efectivas en calquer tienda ou establecemento que atenda alimentación, higiene ou farmacia. Se recargarán cada 30 días e, se entra a renta de integración social porque a solicitan a Galicia ou o ingreso mínimo vital porque xa estaría en vigor, esperemos, con financiación da Seguridade Social, unha vez que un é titular desa tarxeta, automáticamente esta tarxeta Ponte quedaría sin efecto, como consecuencia, lóxicamente, de que non se poden percibir dúas prestacións con cargo a fondos públicos. Segunda idea, menú solidario. Se trata de facilitar a 20.000 persoas o cofinanciamento dos menús no ámbito da hostelería. E tamén non oculto que se trata de facilitar tamén a hostelería a posibilidade de ingresar e de facturar en momentos de dificultade como o que estamos a vivir. Será unha tarxeta Moedeiro tamén que irá precargada con 30 menús e financiaremos 600.000 menús solidarios. O obxectivo é
aqueles establecementos que queiran adherirse a este programa terán un menú solidario de ata 8 euros, máximo 5 euros se financiarán por parte da Xunta de Galicia e 3 euros o financiará a persona que fai uso dese servizo. O menú solidario está destinado a persoas con ingresos mensuais inferiores, no caso de unha persona, ata 710 euros ao mes, no caso de 2 adultos, ata 1.066 por fogar, e no caso de 3 ou máis adultos, ata 1.492 euros por fogar. No caso de que esteamos nestas rendas, haberá dereito a ese menú solidario, a esa tarxeta, que financia máis do 60% aproximadamente dun menú de ata 8 euros. En terceiro lugar, o plan de recuperación tamén fai unha extensión do xantar da casa a 2.000 persoas máis. Isto supón un 40% máis das persoas que teñen esta prestación neste momento. Se trata de levar a casa, como o seu propio nome indica, o menú necesario para que persoas con dificultades de mobilidade podan acceder á comida durante o tempo que o necesiten. En este caso, estendemos un 40% máis. Aos 1.440 que recibíamos a toda agora, chegaremos a 2.000 persoas todos os días. Cuarto programa será o servizo de axuda ao fogar. Tamén o incrementamos un 50% máis. Neste momento, o servizo de axuda ao fogar o percibían 24.000 persoas, agora poderán percibir 12.000 persoas máis. E o obxectivo é axudar cun coidador a todos aqueles que precisan atención domiciliaria. Isto suporá 500.000 horas máis de cuidado nos propios domicilios, beneficiará a 12.500 novas persoas e se crearán uns 300 postos de traballo que serán os cuidadores que teñan por obxectivo coidar a esas 12.500 novos beneficiarios. Por lo tanto, Galicia pasará de 24.000 a 36.000 as persoas que reciban cuidado no seu domicilio. En quinto lugar, se vai a incrementar un 50% a partida orzamentaria destinada a axudas de inclusión social. De 3 millóns anuais a 4,5 millóns anuais. Isto chegará a unhas 1.100 persoas máis cada ano. Se trata de axudas extraordinarias ante dificultades sobrevidas, gastos de alimentación, roupa, gafas, dentista, prótesis, cando as persoas que tiñan unha situación económica normal decaen dunha forma abrupta, sin ingresos, mentras non haxa prestacións, poden percibir unha axuda de inclusión social extraordinaria. Tamén melloraremos a tramitación da Risga e as pensións non contributivas, mediante técnicas encamiñadas a axudar coa máxima axilidade a que se podan cobrar de forma inmediata. E, por último, sacamos un orde especial de axudas para as entidades de iniciativa social que estuveron traballando durante todos estes meses, 3 meses, en situación de confinamento e fixeron un esforzo extraordinario. Refírome aos albergues, as cociñas económicas e comedores sociais, os centros de atención social comunitaria, os centros de acollida, os centros de inclusión nos que se ofrece servicios de hixiene ou o chamado calor e café. Neste caso, insisto, vamos a inyectar para financiar os gastos extraordinarios que tuveron nas semanas anteriores 1,5 millón adicional aos financiamento público que xa viñan disfrutando nos presupostos ordinarios. En definitiva, estes son os primeiros 38 millóns de euros que se engaden ás decisións que xa tomamos no Consello anterior relativas á conciliación da vida familiar en nenos de menos de 13 anos e tamén en maiores dependentes nos fogares onde os dous cónyuges están traballando. Isto se abrirá o prazo, por lo que me dicen, o próximo luns, refírome aos proxectos de conciliación, e estos que acabo de decir tamén se abrirá o prazo a partir da próxima semana. Último asunto, paso importante. Galicia dá por superada a fase 3 e levanta o estado de alarma a partir do próximo luns 15 de xuño. Facémolo avaliado pola situación epidemiolóxica que vimos
disfrutando xa dende fai 14 días, e pola solidez dos datos sanitarios e da rede sanitaria pública avalada e confirmada polo propio Ministerio de Sanidade. Nos últimos 7 días, a taxa de incidencia por 100.000 habitantes en Galicia é do 0,4, a media de España é do 4,2. É dicir, España ten 10 veces máis número de contagiados por 100.000 habitantes nos últimos 7 días que Galicia. E Galicia, de momento, é a comunidade autónoma con menor taxa de incidencia por 100.000 habitantes de España. Si revisamos os datos nos últimos 14 días, nos volve a dar o mesmo. A taxa de novos contagiados nos últimos 14 días en Galicia é do 0,93 e en España do 10,36. É dicir, unha vez máis, España nos últimos 14 días tivo un número de novos contagiados 10 veces máis que a comunidade autónoma. Por tanto, despois de valorar a situación epidemiolóxica dos últimos 14 días, despois de poñer o foco tamén na situación epidemiolóxica nos últimos 7 días, chegamos á conclusión de que, dado que a nosa taxa de número de contagios é 10 veces inferior á media de España de forma continuada nos últimos 14 días, creemos que debemos de levantar o estado de alarma, dar por concluída a fase 3 e entrar nunha fase, por suposto, de seguimento sanitario, de alerta sanitaria, pero xa con unha serie de condicionamentos económicos e sociais máis permisivos que o estado de alarma ou da fase 3 que aprobaba o Goberno Central. Por tanto, acabamos de comunicar oralmente, xa o comunicamos fai días o propio Ministro de Sanidade. Esta mañá, durante o Consello, volvemos a comunicalo oralmente e agora xa entendo que toda a documentación que avala o noso expediente foi remitida ao Ministerio de Sanidade para o seu coñecemento e constancia. Superar a fase 3, insisto, non significa que teñamos superado a pandemia. A situación sanitaria seguirá sendo de máximo risco durante meses, semestres e probablemente 2 anos. Por conseguinte, a nosa situación epidemiolóxica nos permite seguir avanzando, pero en ningún caso nos permite pensar que o problema do coronavirus está solucionado. O contrario, convive con nós, estará con nós, e o risco de brote é un risco certo e incuestionable. O vindeiro luns, por tanto, Galicia abandonará a tutela do Goberno Central e Galicia abandonará a fase 3 e o estado de alarma e nos meteremos no que o Goberno Central chama nova normalidade. Empezaremos a estar rexidos polo Real Decreto Lei 21/2020, que é o que concreta a nova normalidade, e, ademais, estaremos rexidos polas normas que dicte o Goberno Autonómico, dado que a partir de xa, o Goberno Autonómico asume todas as normas en materia de saúde pública que considere oportunas, ademais do propio Real Decreto Lei que acabo de referir. Por tanto, de unha forma moi rápida, se lles parece, porque vamos a publicar no Diario Oficial de Galicia no día de mañá todas e cada unha das condicións que rixen a partir do próximo luns, día 15, de forma polo miúdo. Si lles parece, algunhas cuestións de carácter xeral para dar por finalizada a rolda de prensa. Este acordo, que será publicado, insisto, no DOGA de mañá, establece, en primeiro lugar, 3 capítulos. O primeiro, a obrigatoriedade de medidas de hixiene e prevención exixibles nas actividades. Seguimos con medidas de hixiene exixibles, non optativas, senón obrigatorias. Labores de desinfección e limpeza, especial atención nas zonas de uso común, que se promova, neste caso é unha promoción do pago con tarxeta, tarefas de ventilación periódicas e medidas específicas dirixidas a centros comerciales, a establecementos de hostelería e restauración, a lugares de culto, a piscinas, a actividades culturais e outras. Todas estas aparecerán no Diario Oficial de Galicia mañá, co obxectivo de que entren en vigor o próximo luns. Segundo apartado, limitacións de aforo. Quixera trasladarlles algúns deles. Todo o que vou a decir son sempre cumprindo ou ben a distancia de 1,5 metro e, se non é posible, será obrigatorio o uso de máscara. Por tanto, todos os aforos que vou a referir agora
están condicionados pola distancia de 1,5 metros, e no caso de que isto non sexa posible, coa obriga de levar máscara durante todo o tempo que se permanezca nos recintos aos que vou a facer referencia. Subimos a un límite de 60 personas en espazos abertos e de 30 en pechados no caso dos velorios e un máximo de 75 personas na comitiva fúnebre. En segundo lugar, subimos o aforo ata o 75% en boa parte dos establecementos regulados, como locais e centros comerciais, que agora estamos no 50%, onde as zonas comuns dos centros comerciais, que antes estaban no 40%, ora as subimos ao 50%. Bares, restaurantes, hotéis e aloxamentos turísticos, o aforo se sube ao 75%, agora estaban no 50%, salvo nas terrazas que se elevan ao 80%, agora estaban no 75%. Tamén se regulan museos, equipamentos culturais, actividades deportivas, bibliotecas ou piscinas, que tamén rixe o aforo do 75%. No que se refire aos parques infantiles, soamente autorizamos os que están ao aire libre. Por cuestións de precaución, iremos vendo nas seguintes semanas os que están en establecementos pechados. O aire libre, cos protocolos que se aproben, se poderán utilizar a partir do próximo luns os parques infantís das cidades e das vilas. No que se refire aos actividades deportivas, as que se reserva o Goberno Central, que, como saben, é a ACB, a Liga de Fútbol Profesional, eso non podemos regulalo. Si regulamos o resto, o 75% será o aforo, cun límite de 300 persoas no caso de recintos pechados e un límite de 1.000 persoas no caso de recintos abertos. Estamos referindo a instalacións deportivas, eventos deportivos, de acordo cos protocolos que dicten as federacións de cada disciplina deportiva. E a terceira cuestión, un bloque moi sencillo, dado que se levanta o estado de alarma, decaen as limitacións de todos os dereitos fundamentais existentes e propios do estado de alarma. Entre eles, decae o límite para facer xuntanzas nos domicilios ou reunións familiares. Neste caso non hai límite porque ao finalizar o estado de alarma non podemos afectar os dereitos fundamentais dos cidadáns. E, por lo tanto, nas casas, no interior das casas, volvemos outra vez á situación constitucional previa de reactivar todos os dereitos e libertades fundamentais que temos polo feito de ser ciudadanos españoles. Insisto, este é un proceso regrado e dinámico, e que vai estar suxeito ás condicións epidemiolóxicas de cada momento. Por tanto, este límite con carácter xeral que poñemos de 75% de aforo, prácticamente en todas as actividades en Galicia, pode verse ampliado nas semanas seguintes, no caso de que a situación epidemiolóxica continúe favorable, ou pode verse restringido no caso de brotes en determinados lugares ou en determinadas actividades. Por tanto, vamos a seguir vixiantes, por suposto, todos os días, e vamos a seguir tomando pulso a evolución do coronavirus e tamén vamos a seguir durante estes próximos mínimos 15 días que estarán en vigor estas normas, valorando como pode impactar ou afectar de forma directa ou indirecta ás persoas de todo tipo. Vamos a seguir avanzando con cautela e con prudencia. Levantar o estado de alarma non signifique en ningún caso que se levantan as restriccións sanitarias totais, senón que o que significa é que os dereitos fundamentais non quedan limitados en Galicia, primeira cuestión. Segunda cuestión, que ampliamos os aforos con carácter xeral ata o 75%. E terceira cuestión, nos gustaría seguir ampliando esos aforos ata que non houvese limitacións, e iso quedará condicionado á situación epidemiolóxica das próximas semanas. Os datos que temos, 10 veces menos de contagio que a media de España nos últimos 7 días ou nos últimos 14 días, entendo que avalan esta decisión avalada, por suposto,
polos servicios de epidemioloxía e pola Dirección Xeral de Saúde Pública. O Consello adopta este acordo a proposta da Consellería de Sanidade e estes informes epidemiolóxicos nos manteñen tranquilos do que o que estamos facendo é o que dictan as institucións epidemiolóxicas de Galicia. Os informes epidemiolóxicos, insisto, nos permiten finalizar a fase 3, seguir avanzando, eliminar o estado de alarma, pero a día de hoxe non sabemos que vai a pasar coas comunidades que cheguen o día 21 en fase 2. Por tanto, o que pedimos, lóxicamente, é que todas aquelas comunidades autónomas que están na mesma fase que Galicia, queremos que veñan a Galicia e serán benvidos, pero aquelas comunidades autónomas que siguen en fase 2, lle pedimos ao Goberno que, con independencia de que finalice o estado de alarma o día 21 de xuño, teña as cautelas necesarias para que non circule o virus e, polo tanto, para que haxa cautelas de tráfico, de mobilidade de comunidades autónomas que están en situación epidemiolóxica distinta de Galicia. Por tanto, esta decisión que adoptamos hoxe non é abrir Galicia a comunidades autónomas en situación epidemiolóxica peor, é, no seu caso, abrir Galicia a comunidades autónomas en situación epidemiolóxica igual a de Galicia. E por iso, na conferencia de presidentes, farei especial fincapé para que o Goberno central establezca as cautelas necesarias para que a mobilidade dentro do territorio nacional se contemple unha vez que todas as comunidades autónomas estamos na mesma situación epidemiolóxica. Bueno, conclúo facendo, insisto, unha apelación aos galegos, felicitando aos galegos pola súa prudencia, pola súa responsabilidade. Sería unha mágoa que, agora que temos máis liberdades de movimento e de actividade económica e social, veñamos a estropear o traballo feito durante estes 3 últimos meses de forma consecutiva. Por tanto, vamos a seguir avanzando. Eu propoño seguir coa mesma cautela que a de agora. E a cautela solamente son 3 consideracións. A primeira, a distancia física de 1,5 metros. A segunda, a hixiene continuada das mans con auga e xabón ou xeles hidroalcohólicos. E a terceira, no caso de non poder garantir a distancia física de 1,5 metros, unha máscara. Con esas 3 razóns, con esos 3 instrumentos, poderemos seguir avanzando e poderemos recuperar o 100% das actividades sin limitacións. Por tanto, sigamos sendo responsables e sigámonos cuidando. Moitísimas grazas. Unha aclaración, presidente. Vostede di que a Xunta de Galicia formaliza a petición do paso a nova normalidade e o ministro de Sanidade dinme os compañeros que acaba de anunciar que Galicia pasa a nova normalidade. É dicir, houve xa un diálogo entre a Xunta e o Goberno Central, entendemos? Pois, efectivamente, hubo diálogo durante toda a semana. O ministro nos trasladou si efectivamente estábamos coa proposta de deixar o estado de alarma e anulalo. A nosa resposta foi que sí. Hoxe pola mañá, antes do Consello, volveu a comentarnos si mantiñamos esa decisión e o Consello de Sanidade contestoulle que estaba o Consello da Xunta deliberando sobre ese asunto. E antes de finalizar o Consello, comunicamos ao Ministerio que o Goberno tiña aprobado o levantamento do estado de alarma e lle mandamos toda a documentación. Por tanto, eu agradezo que o Ministro, polo que vostede me di, antes de coñecer a documentación polo miúdo que mandamos, que xa autorizase o levantamento do estado de alarma en Galicia. Creo que eso é unha boa noticia. En todo caso, o ministro ten perfectamente todos os nosos datos epidemiolóxicos. Si somos a comunidade de España a toda agora coa menor taxa de novos contaxiados, o lóxico é que os que van mellor, pois se lle autorice con todas as cautelas sanitarias, que se lle autorice pasar a seguinte fase, que é o levantamento do estado de alarma, e o que o Goberno chama nova normalidade. La región ha hablado de los riesgos de rebrote y de los que ya se están confirmando en algunas zonas. ¿Está Galicia preparada para hacerle frente en caso de producirse y tiene confianza en el plan que ha reclamado el Gobierno central en este sentido? Nós temos un plan de brotes ou rebrotes aprobado fai semanas. Temos un sistema de alerta entre os centros de saúde e os hospitais e os puntos de atención continuada.
Temos comunicado a todos os sectores productivos que ante calquer sospeita dun traballador con sintomatoloxía COVID, automáticamente lle piden a ese traballador que se volva a súa casa previo paso polo centro de saúde. Compramos maquinaria en todos os hospitais para facer PCRs de forma absolutamente masiva. Temos capacidade instalada para facer PCRs en Galicia a miles de personas durante un único día. Por tanto, sí creemos que estamos preparados. O único dúbida é si un paciente con sintomatoloxía COVID non acude aos centros sanitarios. Nese caso, evidentemente, estamos cegos porque se non temos ninguna información nadie pode actuar. Pero no caso de que acuda a un centro sanitario, lle podo asegurar que neste momento a infraestructura instalada en Galicia, tanto de microbioloxía como todos os circuitos de urxencias, de infecciosos, de medicina interna e de unidade de cuidados intensivos, máis os centros de saúde e os puntos de atención continuada, estamos activados para discernir nun plazo máximo de 24 ou 48 horas calquer ciudadano que necesite unha PCR a terá a disposición no caso de que presente sintomatoloxía e tamén os seus contactos estreitos. Por tanto, a resposta é que sí. De momento non coñecemos o plan de rebrote nacional, entendemos que é preciso facelo, toda vez que neste momento estamos ante un suposto moi excepcional, e é que, polo que sabemos, Madrid, Comunidade e Barcelona, non sei se a outros sitios, non pediron pasar a fase 3, por lo tanto, siguen en fase 2. Se non chegan a fase 3 o día 21, se vai a producir unha incógnita en España que é como se pode regular o movimento dos cidadáns que están en comunidades autónomas en fase 2 unha vez que se levantou o estado de alarma. Eso acredita que era necesario ter unha legislación sanitaria para prever este tipo de lagunas, dado que pode haber brotes en calquer momento, en agosto, en setembro, en outubro, dentro de 6 meses, e o lógico é ter unha legislación sanitaria e non ter que acudir ao Congreso dos Deputados se hai un estado de alarma nunha provincia para pechar a provincia. Non? Pero, bueno, esta é unha tesis que nós mantivemos e que creemos que os exemplos prácticos nos que está a situación española neste momento nos dá a razón. Veremos a ver na conferencia de presidentes que é o que traslada o presidente ao goberno. Sobre a posibilidade de rebrote, Europa Press pregunta si no teme que levantar el estado de alarma antes pueda favorecer una situación de este tipo y recuerde que hay comunidades que recularon en su intención y Asturias, por ejemplo, ha renunciado a la movilidad con Galicia. Cando vexamos mañá os protocolos que hoxe aprobamos no Consello, veremos que realmente o que facemos no estado de alarma son 2 ou 3 cousas importantes. A primeira delas é verdad, deixamos de inmiscuirnos nos dereitos fundamentais das persoas. Confiamos, pois, na responsabilidade das reunións ou dos contactos familiares dentro dun domicilio particular na comunidade autónoma. Antes estaban limitados a 20 personas. Nós pensamos que non podemos estar limitando de forma continuada e constante o número de persoas que están nun domicilio porque eso é conculcar dereitos fundamentais. E o que facemos é anticipar esa decisión. A segunda decisión é anticipar os aforos, ampliar os aforos. O 75%, pero cumplindo sempre 1,5 metro ou unha máscara. E, en terceiro lugar, é habilitar algunhas actividades, por exemplo, os parques infantís, porque entendemos que é moi difícil, sin garderías, sin outras posibilidades, que un neno non poda xogar fora do seu domicilio. Facemos isto no ámbito das instalacións ao aire libre. De momento non nos atrevemos a facelo no ámbito das instalacións en pechado, no interior. Por tanto, eso é a responsabilidade que asumimos. E facemos isto unha semana antes de que finalice o estado de alarma. Todas as comunidades autónomas, a partir do 21 de xuño que estén en fase 3, teñen que facelo. Por conseguinte, sobre a población vulnerable, seguimos exactamente igual que seguíamos antes. Refírome a residencias de terceira edad, os centros de día, as garderías, todo que é población vulnerable, seguimos coa mesma metodoloxía e cos mesmos límites sanitarios.
O que vamos a facer é anticipar unha semana o que o resto das comunidades autónomas van a ter que facer a partir do 21 de xuño. Con unha porcentaxe de contaxiados por 100.000 habitantes, novos contaxiados do 0,4, 10 veces inferior a de España, entendo que calquera persona e calquer goberno no noso lugar tería que facer o que nós acabamos de facer. En todo caso, insisto, espero e desexo que isto sexa xuzgado no ámbito no que estamos traballando, que no ámbito de cautela máxima na sanidade e ir reabrindo as actividades sociais e económicas inevitablemente que temos que reabrir no conxunto do país. Praza pública, se o estado de alarma se levanta antes en Galicia, que pasará coas medidas de protección da cidadanía ligadas a esta situación, como a prohibición de cortes de luz? Entendemos que todas as cuestións sociais, todas as cuestións de límites de outro tipo de prestacións deben estar reguladas no decreto lei 20/2020. Se non o están é porque o Goberno non tiña nin previsión regulalas. Por conseguinte, 5 días antes ou 5 días despois, ou 7 días antes ou 7 días despois, a situación será igual no resto de España. Insisto en que isto se fai con criterios epidemiolóxicos e sanitarios. Si para ter dereito a prestacións temos que ampliar o estado de alarma sin límite, comprenderán que entón é que non queren manter as prestacións que había en situacións anteriores. A veces pregúntase para actividades como concertos ou os mítines, tamén rexirá ese límite do 75%. Entendo que sí. Non me collan esta resposta como unha resposta oficial, pero entendo que o 75% é o límite de aforo. Entendo que no caso do interior serán 300, no caso exterior serán 1.000, de aquí polo menos os próximos 15 días. Despois iremos vendo como podemos ampliar no seu caso esos aforos para ir converxendo cunha situación máis previa ao COVID, que é obxectivo de calquer gobernante, é volver a situacións previas ao COVID, eso sí, con distancia física, con hixiene continuado das mans e con máscara. Nesa liña, Faro de Vigo pregunta cómo afectarán las limitaciones que se adopten mañana en el DOGA al desarrollo de la campaña electoral. Dependerá de cada partido político e a súa propia decisión sobre que actividades queren facer en pre-campaña ou en campaña. Neste momento, creo recordar que na fase 3 se podían facer actividades ao aire libre de ata 800 personas co distanciamento físico. Agora subímoslas a 1.000. Bueno, esta semana se puderon facer actividades, insisto, con 800 e agora podemos facelas a 1.000. Seguiremos probablemente ampliando ese aforo. Cada un, como é lóxico, pode facer o que considere oportuno. Nós non estamos facendo ese tipo de actividades, pero hai partidos políticos que xa podían facelas con 800 e agora pois xa poderán facer con 1.000. Isto é o que dirá o Diario Oficial de Galicia, pero eu me gustaría que as preguntas concretas, exactas, para non cometer erros, podamos manter ata mañá, unha vez publicado no Diario Oficial de Galicia, todas as particularidades e especificidades, incluindo os tempos verbais co que se está redactando, ultimando o Diario Oficial de Galicia mañá. La Voz de Galicia refírese a que zonas de Castela e León pasarán o luns a fase 3. Pregunta se tivo vostede algunha conversa co presidente de Castela e León para tratar a mobilidade e indica que Cantabria quere abrir co País Vasco o próximo venres. Se falou co presidente asturiano nas últimas horas. Efectivamente, de acordo coas instruccións verbais que deu o presidente do Goberno Central o pasado domingo, nos dixo que aquelas comunidades que estuveramos en fase 3, sempre que se levantase o estado de alarma, podían ter comunicación entre sí sempre, ademais, que se solicitase ao Goberno de España. Por tanto, entendo que para que a xente de Castela e León poda vir a Galicia é necesario que Castela e León active o levantamento do estado de alarma. Mentras eso non ocurra, polo menos coa interpretación ata o pasado domingo, mentras eso non ocurra, non pode haber mobilidade entre Castela e León e Galicia.
No caso de Asturias, Asturias non levantou o estado de alarma, é unha decisión que lle corresponde ao Principado, e efectivamente onte me trasladou que inicialmente tiña previsto comunicarse con Cantabria e Cantabria co País Vasco e Asturias con Cantabria e con Galicia. Dado que xa non era posible comunicarse Cantabria co País Vasco, Cantabria entendía que tampouco debería de comunicarse con Asturias e automáticamente o efecto dominó arrastrou o Principado a non deixar, digamos, a zona occidental de Asturias con maior mobilidade que a zona oriental que non tería ninguna. En ese contexto, pois, comprendí perfectamente a decisión do Principado e do seu presidente para ser coherente coa súa propia población. Así non lo trasladou e así o entendín. Nos últimos minutos non volví a falar con el, falei onte. En todo caso, supoño que na conferencia de presidentes teremos ocasión de comentalo, do mesmo xeito que terei ocasión de comentalo con o noso veciño de Castela e León, cal é a previsión desa comunidade autónoma en relación coa desactivación do estado de alarma. Comprendo que Castela e León, que leva, que foi moi castigado pola pandemia, probablemente pola súa proximidade a Comunidade de Madrid e pola circulación do virus unha vez que entrou en provincias como Soria ou Segovia ou Salamanca, probablemente se activou no interior de toda a comunidade autónoma, pois está nunha situación epidemiolóxica un pouco menos favorable do que está Galicia. Por tanto, haberá moitas cautelas ao respecto. Eu quero que a xente veña a Galicia e quero darlle a benvida a todas as persoas que veñan a Galicia. Por suposto que sí, que se entenda ben, pero levantar o estado de alarma non significa que podan vir a Galicia persoas que non están no seu territorio na situación epidemiolóxica que están os galegos neste territorio. E iso é perfectamente entendible e compatible coa hospitalidade que Galicia quere ofrecer ao resto de España e ao resto de persoas que nos visiten, entendo, a partir de 1 de xullo, que parece ser que España vai abrir os aeroportos. E tamén pido que, cando se abran os aeroportos, se abran a persoas que veñen de países en situacións epidemiolóxicas iguales a España, non en situacións epidemiolóxicas peores que España, porque senón volveríamos outra vez a crear un grave problema sanitario. El diario.es indica que o pasado domingo dixo que sairía do estado de alarma cando soubera das súas competencias. Pregunta se sabe xa se está autorizado a pechar zonas de Galicia se hai un rebrote. Cando soubera as miñas competencias están ubicadas no Real Decreto Lei que foi publicado esta semana. Esas son as competencias de todos os presidentes autonómicos. Sobre as competencias de presidentes autonómicos para pechar municipios, provincias, etc., lamentablemente, en ese Real Decreto dá má sensación que non se especifican con claridade. En todo caso, as competencias como presidente autonómico sí me permiten pechar establecementos de calquera naturaleza en Galicia. Por eso, insisto, o que decía antes, que na conferencia de presidentes, polo menos Galicia, vai a tratar de expoñerlle ao Goberno Central que criterios se van a utilizar para, no seu caso, sin estado de alarma, pechar municipios ou provincias ou incluso comunidades autónomas no futuro. E seguro que coincidiremos en que é imprescindible ter unha legislación sanitaria para disminuir ou impedir a mobilidade no caso de brotes nos próximos meses. Lamentablemente, levamos 3 meses perdidos sin dictar esa legislación sanitaria que España necesita. E proba de que necesita é que temos todavía algunha situación en España en fase 2 que imposibilita claramente a mobilidade que xa temos en Galicia dende o pasado luns e a que aínda agora, desde o punto de vista de actividade económica, vamos a ampliar. Galicia Confidencial apunta que no concurso aprobado uns días pola Xunta para os campamentos de verán non figuran medidas sanitarias específicas, nin referencias, nin protocolos para previr e protexer da COVID aos nenos que podan participar neles. Vostede que sempre pide protocolos do Goberno Central, como valora isto? E, por outra banda, si cree que o seu partido en Madrid, que Pablo Iglesias é responsable da política realizada nos centros de maiores que a Xunta tutelou durante a pandemia. Sobre os campamentos, por suposto que hai un protocolo para campamentos. Non se vai a abrir os campamentos xuvenís sin protocolo. Hai un protocolo de dormitorios, hai un protocolo de comedores, hai un protocolo de aforo máximo. Non teñan ninguna dúbida os pais e as nais que apunten os seus fillos
os campamentos de que haberá un protocolo, primeiro porque xa o temos, segundo porque o faremos público, lóxicamente, cando se active esos centros, e terceiro, un protocolo visado polo Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. Sobre o tema das residencias, o que é evidente é que estuvemos durante 3 meses nun estado de alarma, 3 meses menos unha semana en Galicia. Bueno, non, en Galicia 3 meses exactos, o 15 de marzo ou 15 de xuño. Estuvemos durante 3 meses en estado de alarma, cun mando único, e con unha vicepresidencia de Asuntos Sociales que se desentendeu absolutamente de todas as residencias de terceira idade de España. Eso non é unha crítica, insisto, é unha crónica do que ocurriu dende o 15 de marzo ata o de agora. En plena pandemia, cun estado de alarma e cun mando único, non se recibiu ningunha instrucción en relación coas residencias de terceira idade en toda España, a pesares da existencia de unha vicepresidenta, de un vicepresidente de Asuntos Sociais. A mí me parece injustificable. Non sei cales son as opinións de outras autoridades ou compañeiros de outros partidos políticos, pero a mí me parece incomprensible. E me parece especialmente incomprensible que hoxe por hoxe en España aínda non se saiba cal é o número de persoas que faleceron nas residencias da terceira idade. A pesar de que as comunidades autónomas notificamos ao Goberno central todos os falecementos que se producen, tanto en hospitais como en residencias de terceira idade ou en hospitais de maiores procedentes das residencias da terceira idade. Eso me parece doblemente incomprensible. Preguntas sobre educación e a volta ás aulas. La región indica que Galicia mostró ayer su compromiso con las pautas marcadas para el regreso a las aulas en septiembre y pidió al Ejecutivo estricto control en la prevención y seguridad. ¿Cree o está previsto algún tipo de medida en los centros no contemplada desde el Ministerio? O Ministerio o que trasladou onte foi un documento xenérico, sin concrecións e sin puntualizacións, un documento xenérico, insisto, que entendo que hai que aterrizar e que hai que ir aquilatando, se queremos realmente que haxe un protocolo único para o sistema educativo en España. Eu creo que debería de habelo. Estou a favor de que deixen determinadas autonomías en canto a decisión as propias comunidades autónomas, pero o protocolo, canto máis concreto o marco, máis equidade haberá no restablecemento do sistema educativo en España. Eu creo que é necesario equidade para que os nenos, as nenas podan acudir a clase en situacións de igualdade no resto e no conxunto de España, e é necesario normalidade porque temos que tentar buscar a maior normalidade posible no ámbito educativo. Por tanto, esa é a situación na que estamos neste momento. Hai un documento moi xenérico, moi generalista, que creo que se pode suscribir, entre outras cousas porque nos interesa buscar o maior consenso posible, pero é necesario, na miña opinión, seguir desenvolvendo ese documento porque axiña temos que concretar cales son as particularidades do próximo curso escolar, que sin dúbida serán as directrices que marque a Organización Mundial da Saúde, as directrices que se marcan no Real Decreto Lei 20/2020 e as propias peculiaridades, no seu caso, que poda editar as autoridades educativas en cada comunidade autónoma. Sobre el rechazo al plan del Ministerio para formar grupos reducidos de alumnos, Faro de Vigo pregunta qué alternativa propone Galicia y si en el plan de obras en colegios se prevé incrementar el número de aulas para permitir el distanciamiento. O Ministerio non presentou, simplemente tiña, digamos, unhas, non sei se propostas, porque realmente non se consideraron nin propostas siquera, non? Senón que tiña determinada literatura educativa que non se concretou no documento que se validou pola maioría das comunidades autónomas. Por tanto, eu creo que non debemos de considerar propostas aquelas que realmente non o son. Se foran propostas, terían que estar no propio protocolo. Por conseguinte, creo que Galicia é a comunidade autónoma con máis profesores por alumno,
creemos que estamos nas mellores condicións do país, dado que temos máis profesores polo alumno que os demais, e hai determinadas obras que, se podemos realizar, as realizaremos. Hai outras obras que é imposible realizar porque non se poden ampliar colexios porque están no centro das cidades ou porque ocupan o 100% do solar, colexios que están en zona marítimo terrestre que non se poden ampliar por razóns urbanísticas. Bueno, ahora ben, todo aquilo que podamos activar con pequenas obras e, por suposto, con moita sinalización, vamos a facelo, como é lóxico e natural. Pero insisto que o lóxico é tentar, na medida do posible, a maior normalidade posible, eso sí, dando todas as facilidades, pero tamén todas as exixencias que se necesitan. Na miña opinión, é bastante máis, hai bastante máis risco nos recreos que nas clases. Por tanto, non pensemos que vamos a solucionarlo todo si non somos capaces de convencer os alumnos da distancia física e, no seu caso, no seu defecto, da máscara. O importante non é só o que pase nas aulas. O importante, na miña opinión, importantísimo, é o que pase nos tempos de lecer, tanto no colexio como fora do colexio. E aí está a clave do curso educativo próximo. E sobre esta cuestión, el diario.es pregunta por que motivo a Xunta cuestiona a reducción da ratio de alumnos a 20 por aula para o vindeiro curso e como se explica que pedira permiso na última conferencia de presidentes para dedicar os fondos extras do Goberno para a educación a outras prioridades. En primer lugar, non se pediu permiso para dedicar fondos de educación. Pedimos autonomía para dedicar os fondos que veñan a Galicia por calquera razón, sanitarios, educativos ou perda de ingresos. Por tanto, non plantexamos quitarlle nada de educación, sino o que plantexamos é que política social, que tiñamos 1.000 millóns de euros, os que a Galicia lle corresponderían entre 50 e 60 millóns de euros, que agora non queden sin nada. Tuvemos reunións esta semana con todas as entidades de discapacidade, con todas as entidades de inclusión social, e, lóxicamente, nin elas nin nós compartimos que non se necesiten nada para os servizos sociais. O contrario, é que se necesita máis que nunca para os servizos sociais. Acabamos de aprobar unha medida de 38 millóns de euros. No anterior Consello aprobamos medidas de conciliación de un enorme impacto económico. Por tanto, non que queremos sacarlle nada de educación, o que pretendemos é, dentro do diñeiro que veña a Galicia, que nos deixen a nós, que xa somos maiores de edad, tomar as decisións de implantación e implementación de distintos programas educativos, sanitarios ou sociales. E en relación cos alumnos, eu volvo a reiterar, non sei se firmou, porque creo que están neste momento todavía aceptando enmendas e propostas de comunidades autónomas. Digamos que o documento base non fala para nada do número de alumnos por aula, para nada. A ratio de alumnos por aula é exactamente igual a que había anteriormente. Este documento non sinala ningún límite de alumnos por aula. O que sinala é utilizar o Real Decreto Lei do Goberno ou as instruccións da Organización Mundial da Saúde dentro desos parámetros, deses dous documentos, para que a comunidade educativa na comunidade autónoma respectiva poda ter un parámetro claro de como se organizan as clases e as aulas desde o punto de vista presencial no próximo curso. O resto, volvo a reiterar, non hai ningunha proposta do Ministerio nin ningún acordo con comunidades autónomas. A ratio de alumnos por aula sigue sendo a que hai e o obxectivo é manter a distancia entre o Real Decreto e o que diga a Organización Mundial da Saúde como dous referentes para a ordenación interior das aulas. E, en consecuencia, é o que vamos a facer. Nos gustaría que ese protocolo fora máis concreto, máis explícito? A resposta é que sí. Vamos a conseguilo? Eso non o sei. 4 Televisión quere saber se se plantea Galicia algún proxecto piloto a nivel logístico, tal y como ha emprendido Baleares. Ojalá, pero los proyectos piloto, en lo que se refiere a los ámbitos aeroportuarios, están tutelados por el Gobierno central, dado que le corresponde al Gobierno central toda la competencia exclusiva en materia de aeropuertos. Por tanto, sobre el proyecto piloto de Baleares, entendemos que necesitamos la
cobertura de la Administración del Estado. Nosotros sí le hemos planteado a la Administración del Estado algunas cuestiones en el ámbito del pasaporte COVID o de una aplicación, un aplicativo para que puedan acreditar las personas que visitan la comunidad autónoma el estar libre de virus, pero esas cosas en este momento, creo, por lo que nos ha dicho el Gobierno central, que se está intentando negociar entre los Estados dentro de la Unión Europea. Por tanto, es lo que le puedo decir en este momento. Nos Diario pide unha valoración sobre a querela presentada por familiares de usuarias de DomusVi contra a equipa directiva da compañía e contra a xefa do Servicio de Inspección de Maiores e o director xeral de Maiores da Xunta. Primeiro, descoñezo que se haya presentado unha querela. Segundo, coñezo a meticulosidade e a profesionalidade dos empregados públicos aos que se refire o enunciado da pregunta. Sorpréndeme que se poda presentar unha querela contra profesionais que estuveron traballando durante a pandemia, por certo, con resultados globais francamente bons. Me remito a calquer comparación que se poda facer en calquer outra área de maiores en calquer lugar de España. Lamento que se produza ese tipo de actuacións no caso de que finalmente se presente. El País refírese a anterior pregunta dos cortes de luz e pregunta: está vostede dicindo que vai levantar a Xunta do estado de alarma o luns sen saber a ciencia cierta se os galegos empobrecidos por esta crise quedan desprotegidos? Os galegos teñen un bono eléctrico e os galegos son das persoas que máis protección teñen porque este bono eléctrico está suplementado con diñeiro adicional da comunidade autónoma. Por lo tanto, ademais do diñeiro que pon o Goberno central, no caso de Galicia hai un complemento adicional de bono eléctrico que estará vixente con independencia de que se levante ou non se levante o estado de alarma. E o estado de alarma entendo que se plantexou para levantalo, non para mantelo, salvo que entenda o contrario do que se nos trasladou por parte do Goberno central. Alerta Digital se refiere a los globos que aparecieron ayer en las provincias gallegas, coincidiendo con la visita de Abascal a Pontevedra, globos verdes que dice que permanecen en el ambiente durante muchos años y que decían Galicia es verde. Pregunta qué le parece esta contradicción y, por otra parte, cómo valora el discurso de Vox en Galicia, que sin presentar candidato a presidir la Xunta, dice que únicamente quiere echarlo a usted cuando el resto de España tiene el discurso que sería echar a los socialistas. Bueno, ciertamente, en primer lugar, Galicia no es de ningún partido político. Galicia es de los gallegos. Y a mí me sorprende que se diga que por un partido político que Galicia es verde cuando este partido político no respeta el medio ambiente. Es muy sorprendente que se llene de plásticos determinados jardines o determinados lugares singulares de la comunidad autónoma y que después se diga que Galicia es verde. Hombre, si no se hubiesen puesto esos plásticos sería más verde. Y en relación con la cuestión de la presentación de la candidatura de este partido político, está en todo su derecho a presentar candidaturas a las elecciones gallegas, a los municipios gallegos. Faltaría más que un partido político tenga que pedir autorización para presentar una candidatura a unas elecciones. Los gallegos tomarán decisión de si respaldan o no respaldan esas candidaturas. Es lo que le puedo decir. No sé si había alguna cuestión más en la formulación de la pregunta. No. Muy bien. Finalizamos. Muy bien. Muchísimas gracias.